aquelas persoas que no momento dado necesitan un servicio, mellorar os servicios, mellorar a comunidade, intercambiarse as persoas, convivir, mellorar na convivencia incluso, esa solidaridade que dicía Natalia, que antes había, eu recordo cando era neno, cando alguén facía unha casa axudaba a toda a aldea, polo menos naquilo que sabía. Bueno, pois a solidaridade se pretende trasladar non no ámbito de sacar de traballo a nai, senón de cubrir necesidades que son difíciles de cubrir, pois que non podes contratar a nadie, por exemplo, dicir que eu xe quería que quedaras con miña nai, pois 4 horas que teño que ir a facer un tema a Santiago, ou leva metí a meu pai ao hospital porque eu estou traballando e non podo este día. Bueno, pois ese traballo que fai usted, depois usted ten un crédito que van a devolver en outro traballo que usted pide que necesita o seu momento. Básicamente se trata de eso con matices que poñerá aquí a cámara. De todos os xeitos, gracias ás diferentes asociacións de aquí da parroquia de Elo por asistir, sabemos que son ustedes persoas activas e, bueno, esperemos que agora, despois das explicacións que dé a técnica, pois que tenha boa vida, que se va a mellorar, bueno, pois a vida de todos os vecinos de aquí da parroquia de Elo.